A Ribeira Sacra segue a ser un dos destinos turísticos que atraen máis visitantes a Galicia. Navegar polos canóns do Sil e do Miño nos catamaráns da Deputación de Lugo foi a opción de lecer elixida por unhas 57.000 persoas entre o mes de marzo e esta fin de semana festiva. Unha cifra sólida, segundo a valoración da institución provincial, en especial tendo en conta que a tempada alta viuse moi condicionada pola vaga de incendios que mesmo obrigou a suspender o servizo durante unha xornada para facilitar as labores de extinción. A ruta do Canón do Sil, que parte do embarcadoiro Ponte do Sil de Monforte de Lemos, foi a máis solicitada, con preto de 43.500 viaxeiros. Dado o Cabo do Mundo, que sae de Santo Estevo, en Belesar, gozaron máis de 13.400 persoas. Nesta última semana, coa Ponte da Constitución, foron case 700 as persoas que percorreron as dúas rutas fluviais. Aínda que a maioría son nacionais, ata a Ribeira Sacra chegáronse turistas de 37 países, entre os que predominan os europeos, xunto a outras persoas procedentes de América, Asia ou África.